O Executivo pobrense continúa neste curso coa súa política de promoción da conciliación e acceso á educación en igualdade de condicións. Para isto procedeu ao reforzo de diferentes prestacións, como a contratación de 5 monitores para o servizo de madruga e comedor en varios centros. O Concello da Pobra do Caramiñal pois pon a disposición das familias o servizo de madruga e comedor nos centros educativos do Concello da Pobra. Neste caso, se mantén o servizo madruga que se leva desde o Concello, que é un servizo municipal, no Colexio Fernández Varela, no Salustiano Reieiras e no Pilar Maestú, que sempre empezan desde 2 horas antes de que empece a xornada escolar. De feito, no Salustiano de Reieiras o primeiro neno empeza a 7:15 da mañá. E, por outro lado, se manteñen tamén o servizo de comedor, de apoio ao comedor, porque o servizo de comida o organizan as AMPAs, pero o que fai o Concello é o servizo de coidados, non? Entón, o que este ano, a parte do Fernández Varela e o Salustiano Reieiras, que xa tiñamos nos últimos anos o servizo de coidados no comedor escolar, agora tamén temos o servizo no Pilar Maestú Sierra. Para isto, contratamos a día de hoxe 5 monitoras. Tamén se incrementaron as axudas á escolarización destinadas a sufragar os gastos de adquisición de material e asistencia ao comedor. Que estas axudas son en 2 aspectos. Por un lado, de material escolar, que é unha cantidade de 55 euros que fixa para todas aquelas solicitudes que foron concedidas, e despois sí que hai unha axuda para comedor, que pode oscilar entre o 50% ou o 100%. Se cubre o 100% do coste do comedor, pois aquelas familias non só atendendo a criterios económicos, sino tamén a criterios sociais, como poden ser que participen en outros programas de servicios sociais. Neste curso foron aceptadas 34 solicitudes das 38 presentadas. Quedaron excluídas tan só aquelas que superaban o baremo económico.